benvidos á cuarta sesión de actividades físicas e o circo na casa. Para as actividades de hoxe, o máis importante vai ser a memoria. Imos a ver. Para este primeiro xogo imos a precisar círculos de cores. Eu neste caso vou aproveitar que tiña uns platos de plástico de cores na casa que me veñen perfectamente. Que podedes empregar vos? Pois moi fácil. Colledes folios brancos e facedes a silueta de un círculo, pois, tantas veces como cores. Neste caso, 6. Vale? E podedes colorealas. Ou se xa tedes folios de cores, simplemente facedes a silueta e recortades. Estaría ben que o fixerades por duplicado, é dicir, 2 veces cada cor, 2 círculos de cada cor, para así poder xogar en parella. Nas tarxetas teñen que aparecer as mesmas cores que empregachedes para os círculos e podedes empregar o número de círculos que queirades e as cores que vos dé a gana. Eu teño aquí unha mostra con 6, para maior dificultade teño outra con 8 círculos, e xa sería a nivel experto con 10 círculos. Como xa vos dixen, a memoria vai a ser moi importante para este xogo, que agora vades a entender o seu funcionamento cando vos lo explique. Co cal, os máis pequenos é mellor que empecedes, pois o mellor con 4 ou 6 círculos, e os máis maiores que vaiades engadindo círculos. Eu fixen as tarxetas empregando gomets de cores, pegatinas que tiña na casa. Se vos non tedes, o que facedes é colorear, facedes círculos de cores con cera, con rótulo, con calquera material que teñades a mano. Comezamos. Deberedes colocar os círculos no chan deste xeito. Vale, podedes colocar as cores como vos dé a gana e como vos dixen, vos podedes ter unhas cores diferentes ás que coloquei eu. E incluso os máis pequenos, en vez de empezar por 6 círculos, poden empezar tan só con 4. De acordo? E agora colleríamos a primeira tarxeta que fixemos e precisaríamos a axuda de outra persoa. Pois xa que estamos en confinamento na casa, alguén que se apunte a xogar con nós, que sería quen nos tería que ir dicindo as cores que nós deberemos ir tocando no tabuleiro de xogo que instalamos no chan. Este xogo é un memoria acumulativo de cores, co cal a persoa que nos este lendo a tarxeta deberá sempre volver ao principio. Empezaría azul, azul, amarelo, azul, amarelo, laranxa, azul, amarelo, laranxa, rosa, azul, amarelo, laranxa, rosa, verde, azul, amarelo, laranxa, rosa, verde, morado. E así acabaría a tarxeta. Antes de comezar, fixademos no tabuleiro para ver como están dispostas todas as cores e así poder ser o máis rápidas e rápidos posibles. Azul, azul, amarelo, azul, amarelo, laranxa, azul, amarelo, laranxa, rosa, azul, amarelo, laranxa, rosa, verde, azul, amarelo, laranxa, rosa, verde, morado. Tamén podemos xogar empregando os pés, a ver se somos igual de rápidos. Verde, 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 rosa, verde, verde, rosa, morado, verde, verde, rosa, morado, amarelo, verde, verde, rosa, morado, amarelo, rosa. Verde, verde, rosa, morado, amarelo, rosa, laranxa. Verde, verde, rosa, morado, amarelo, rosa, laranxa, azul. Este foi con 8 círculos diferentes, co cal
podedes intentar facelo máis sinxelo ou máis complicado adaptándovos ao nivel de cada idade. Como xa vos dixe, se facedes os círculos por duplicado teredes dous tabuleiros e podedes xogar en parella. Primeiro, un empezará dicindo a serie de cores e o outro terá que repetilo e despois cambiar os papéis. Por exemplo, amarelo, amarelo, naranja, amarelo, naranja, naranja, amarelo, naranja, naranja, verde, amarelo, naranja, naranja, verde, azul, amarelo, naranja, naranja, verde, azul, rosa. Tamén podemos xogar en parella de pé. Morado, morado, azul, morado, azul, verde, morado, azul, verde, amarelo, morado, azul, verde, amarelo, rosa. Xa vos dixen que este xogo podes adaptar a todas as idades. Podedes reducir o número de círculos a 4 para os máis pequenos e tamén así as tarxetas a menos instruccións. E o que podedes facer para complicalo, aparte de engadir máis cores, tamén pode ser que en lugar de decilo en alto, simplemente teñan que copialo a través da vista. Para o seguinte xogo, imos a precisar as siluetas dos pés e das mans. Podedes empregar folios de cores ou, igual que cos círculos, folio branco e pintar. Imos a precisar varias siluetas de cada un. O único que tedes que facer é colocar a man enriba e facer o contorno e o mesmo co voso pé. Para o primeiro nivel, só imos a colocar as siluetas dos pés. Podedes facer as variantes que queirades, en función das siluetas que teñades ou de canto que irades complicar. Para complicarlo, engadimos as mans. Idevos fixando se a man é a dereita ou a esquerda. Se cometedes algún erro, deberedes volver a comezar. E xa sabedes, participar de toda a familia e así será moito máis sinxelo e máis divertido ficar na casa. Para este último xogo imos a elaborar tarxetas de movementos. Neste caso, como vichedes no anterior, o pé dereito era representado co azul e o esquerdo co amarelo. Pois vamos a respetar esas cores. Segundo esta tarxeta, teríamos que facer 1, 2, 3, 4 movementos, que serían pés xuntos, aguantar no pé dereito, aguantar no pé esquerdo e abrir os pés. Teríamos que mirar a tarxeta, memorizar os movementos e intentar reproducirlos. Os máis pequenos poden quedar ca tarxeta e utilizala como guía para executar os movementos, pero os máis maiores intentade memorizala, de acordo? Xa vos dixen, pés xuntos, pé dereito, pé esquerdo e pés abertos. Podemos facer tarxetas de movementos según a dificultade, con 4 movementos, con 6 ou máis. Igual que para os pés, tamén podemos facer tarxetas de movementos para as mans, respetando o código de cores que empregamos no xogo anterior. Verde para a man dereita, naranja para a man esquerda. Para as tarxetas de movemento de mans, precisaremos unha parella, pois imitaremos o clásico xogo de sesé. Se interpretamos a tarxeta, sería man esquerda, man dereita, chocamos as dúas mans e chocamos co compañero. Man esquerda, man dereita, chocamos as mans e chocamos as mans. E xa sabedes, moita actividade física e a ficar na casa.